da transmisión para ser comprendidos na súa integridade. Por tanto, a reivindicación do patrimonio inmaterial xurdiu para ter en conta aos verdadeiros protagonistas na súa construción, as persoas, co fin de desenvolver unha mirada de respecto cara respecto da diversidade, discúlpenme, que nos permita chegarnos aos seus coñecementos. A activación do patrimonio do intangible supón tamén un certo cambio de perspectiva respecto dos grupos minorizados no espazo global. A imposición do Occidente sobre outras culturas afectou tamén as posibilidades destas na construción e reivindicación do seu propio pasado. Ainda que en Occidente o pasado construíuse a partir da valoración das características histórico-artísticas, e é así como se dixiu o monumento como símbolo da identidade sociocultural, vencese este en forma de construción edificada ou en forma de obxecto, noutras sociedades vinculase o pasado doutra maneira, e o obxecto ocupa un papel secundario. O que non parece por sen dúbida é que na selección de calquera tipo de patrimonio recórrase sempre ao pasado. Quizáis se deba a que o pasado sempre está presente cando os humanos se atopan en sociedade. E así, a toma de conciencia do tempo é a diferenza principal entre os humanos e o resto de seres vivos. A reivindicación do patrimonio inmaterial serviu para que outros grupos, que podemos denominar como subalternos, se vayan facendo oco e reclaman así a súa inclusión, como é o caso, por exemplo, das mulleres ou dos grupos minorizados, que demandan ter voz e presenza pública. De feito, a propia UNESCO, con bo criterio, referiuse ao patrimonio inmaterial como patrimonio vivo, o que ven reforzar a idea de que o realmente importante nos procesos de patrimonialización son as persoas, as súas producións e a súa utilización dos obxectos. O patrimonio inmaterial ligado ao mundo do viño permítenos coñecer outras manifestacións culturais non centradas únicamente no obxecto, como poden ser as formas tradicionais de realizar o viño, de coidar as viñas ou de mesturar tamén determinados tipos de uva para, por exemplo, reducir a acidez, elevar o grao, etc. etc. Na actualidade temos moita información sobre a arquitectura ou sobre os procesos actuais da acción dos fermentos, pero esquecemos o estudo de outro tipo de manifestacións humanas que tamén forman parte da identidade. Este esquecemento debeuse, no mellor dos casos, a que son escasas ou raras, ou porque na selección do patrimonializable carecen de poder para ocupar un lugar, para activarlo. O exposto nesta primeira parte desta palestra foi un breve repaso polo concepto de patrimonio e polos bens que ao longo dos anos puxéronse en valor ou se activaron e que, dunha ou outra maneira, son recoñecidos e legitimados socialmente, é dicir, que non xeran unha novidade nos patrimonios asociados ao mundo do viño. Quizáis a reivindicación do inmaterial supoña un proceso que adquiriu presenza pública nos últimos anos e socialmente aínda non se represente como patrimonio de maneira maioritaria. Pero dada a gran cantidade de grupos sociais, asociacións e unha infinidade de propostas, tanto de posta en valor como de activación coas que nos atopamos hoxendía, permítenos afirmar que o intangible deixou de estar nun segundo lugar para volverse protagonista. Na segunda parte desta palestra utilizarei unha serie de reflexións que parten principalmente, como xa lles comentaba ao principio, dunha investigación levada a cabo en tres das cinco denominacións de orixe galegas: Ribeira Sacra, Valdeorras e Monterrey, co fin de ilustrar a través dun dos grupos sociais que emerxeu de maneira significativa o afianzamento das denominacións de orixe como son os vitivinicultores. Como os vellos patrimonios están se interrelacionando con outros novos, como paisaxístico, e xeran novas lecturas, imaxes e reinterpretacións. Naquelas rexións,
onde a produción de viño tivo certa tradición histórica, o produto viño converteuse en atractivo xunto a outros produtos de tipo gastronómico, e tamén entraron a formar parte da oferta turística outras actividades complementarias co fin de ofertar en conxunto un paquete turístico que supera a oferta estacionaria e os riscos dun único produto. Para entender este cambio, é preciso situarse nunha perspectiva que nos achega ao medio rural como unha construcción social que cambiou no tempo. De feito, hoxe podemos entender o medio rural como unha construcción social que responde tanto ás necesidades vitais urbanas como un lugar no que se levan a cabo políticas de conservación ambiental que tratan de converter, por exemplo, o campesiño nun gardián verde, ou mesmo un espazo no que ir buscar bellas nostalgias dun mundo rural que xa non existe e, por suposto, como un espazo turístico. Por tanto, hoxe en día podemos atoparnos con distintas valoracións e construccións sociais do espazo rural que conviven non sen certo tipo de dificultades ou conflitos. Xunto ás bellas valoracións do campesiñado que construe o espazo rural como un lugar o que non se lle supón alternativas de posible desenvolvemento e cuxas dificultades non permiten xerar excesiva riqueza, atopámonos que outros sectores sociais se elevan uns anos construindo o espazo rural como un neoproduto no que pasar o tempo de lecer a través de novas actividades que amplían a oferta de turismo rural centrada no aloxamento. Actividades deportivas, como senderismo, rutas de cabalo en cuarz, piragüismo, etc. Vense xan estes campesiños que cambiaron de actividade, fillos de campesiños que construíron novas actividades compaxinando de seus pais, ou mesmo tamén neurrurais. O viño, como un dos recursos que podemos atopar no medio rural, e da mesma maneira que ocorre con outros produtos gastronómicos, pasa a formar parte da oferta turística ao transformarse, como dixen ao comezo, de recurso en produto, co fin de xerar tamén atracción. De feito, moitos produtos turísticos son tamén consumidos como bens cunha utilidade esencialmente retórica e social, bens que vehiculan mediante o seu consumo a construción de identidades sociais. No consumo deste tipo de bens, sendo viño un máis da posible oferta, o individuo non só consume, senón que tamén manifesta e deixa ver o que é e quen é. Ademais de consumir o viño, tamén se consomen outros elementos, como a paisaxe e a cultura, é dicir, identidades mercantilizadas nas que o viño pode xogar un papel tanto na identidade étnica como na de xénero, clase ou mesmo territorial. O viño, como un produto gastronómico máis ou como produto estrela, convértese en oferta, en actividade a coñecer, o que permite, ademais de dar saída aos excedentes, xerar novas ofertas turísticas no espazo rural. De feito, moitas adegas están a seguir a estrategia de vender unha cantidade importante do seu viño mediante visitas organizadas, excursións, incluso organizando xa banquetes rituais nos seus espazos, como son xantares, ceas, bodas, etc. Unha perspectiva que permite abrir os mercados tradicionais e deixase así de beber o viño para consumir o viño. É dicir, dar a coñecer e participar en procesos asociados ao produto, o que permite mesmo referirnos a identidades en continua reelaboración. Entre as novas identidades que localizamos nos espazos nos que se levou a cabo a investigación, temos que destacar principalmente os vitivinicultores. Estes son pequenos adegueiros que producen con uvas das súas propias viñas e que tenden a que a súa asociación co viño se transforme en única actividade económica, a pesar de que para moitos deles a pluriactividade sexa estrategia seguida, dado que a cantidade de viño que son capaces de pôr na esfera pública é reducida. Estes vitivinicultores transmiten un novo patrimonio que conxuga a tradición en consonancia coa modernidade, véndose revestida a primeira, a tradición, como se leva facendo desde xa hai tempo e como xa sinalei, mediante a mostra de apeiros en desuso, e reifícase, cosifícase
así a tradición, con objetivo de ofrecer, mediante esta, una imagen de calidad. Junto a mostra de peiros, atopámonos que moitos vitivinicultores preséntanse como aqueles que reproducen o legado dos seus pais e aínda realizando cambios debido ás técnicas surdidas na actualidade, é este grupo social o que garante que o produto se prepara como sempre e poden así envolvelo de tradición cando esta se mide como prestixio. É dicir, tratan de pôr en valor a fusión entre guardar a tradición e envolvela de modernidade. Por tanto, preséntase unha adega debidamente tecnificada en a que o enólogo, é dicir, o técnico, entra a formar parte do proceso e así rodease a adega de vanguarda e transmítese o valor de conxugar os coñecementos técnico-científicos cos coñecementos froitos da aprendizaxe sociocomunitaria. Os vitivinicultores preséntanse como especialistas de viticultura e aprendices dos procesos técnicos científicos da vinificación. E, de feito, en moitas ocasións xéranse relacións conflituais entre os coñecementos aprendidos no proceso de enculturación e socialización familiar e comunitario e os coñecementos académicos do especialista. A tradición forxase entre o pasado, o presente e a través das súas relacións, o que xera que en determinados momentos o pasado se ignora e mesmo se despreza por non adecuarse aos procesos modernos de elaboración, eleve mesmo a situacións de conflito entre os novos coñecementos e os xa establecidos. Con todo, noutros momentos recórrese o concepto de tradición para xerar imaxes de prestixio. É dicir, depende dos contextos no que sexa necesario presentar o produto, xeraránse unhas ou outras imaxes. A pesar da reelaboración que se realiza, a utilización da tradición como patrimonio parece supor un problema, posto que a carga semántica que máis asocia este concepto fai referencia a como se fixeron as cousas no pasado, e moitos dos usos xa se cambiaron ou a súa utilización é residual. Moitos elementos que hoxe referenciamos como tradicionais atópanse perfectamente datados e sufriron, froito do carácter dinámico da cultura, cambios e transformacións. Ademais, recurrir única e exclusivamente a unha dimensión histórico-temporal deixaría fora expresións que se atopan vivas na actualidade que se manteñen dinámicas. De todas maneiras, a conceptualización de tradición que nos atopamos a nivel local emerxe como a selección daqueles aspectos que serven ao presente e deixanse nun lugar residual ou desaparecen outros elementos. Os vitivinicultores, como especialistas principalmente da viticultura, poñen en valor as viñas e xorde así como oferta relacionada co produto viño a paisaxe do viñedo. E mesmo os propios traballos realizados nas viñas emerxen cunha valoración que fora desprezada fai anos. Ainda que é certo que as primeiras proteccións das paisaxes patrimoniais xa proceden do século XIX, temos que esperar a comezos dos anos 90 do século XX para que se incrementen as normativas e declaracións relacionadas coa paisaxe. Por mor da Carta da Paisaxe Mediterránea do ano 1992, os matices de tipo cultural comezan a integrarse no espazo xeográfico e a propia paisaxe constrúese como un importante recurso patrimonial tamén para o turismo en xeral e para o turismo rural vinculado ao viño en particular. A paisaxe do viñedo, como elemento patrimonial, entra a formar parte da esfera turística en detrimento da adega, porque as modernas adegas tecnificadas nas que o aceiro é o elemento predominante perderon parte do seu atractivo no que refire a elementos de tipo sensorial e técnicos que outrora si se podían apreciar. Ademais, no proceso de profesionalización no mundo do viño emerxeu a figura do experto na adega co fin de que o proceso que se construe socialmente como máis delicado teña toda a atención da man que se considera experta no mundo do viño. Estou a referirme
aquella persona que tenga adquirido un prestigio muy a tener en cuenta en el proceso final de elaboración de vino, es decir, o sea, citado enólogo. O enólogo es aquella persona